novela trata da vida dun neno que é cego. Está contada por un amigo del que é zapateiro. Él ten unha vida dura, non é unha vida fácil, penso que non é unha obra moi condescendente coas propias personaxes, nin edulcorada de ningún xeito. Él de repente na súa vida aparece un personaxe máxico que é o propio Castañeiro de Abril, que lle pon un pouco patas arriba toda a súa vida e de paso indirectamente altera tamén a vida de toda a xente do barrio onde él vive. Bueno, eu partín parece un pouco extraño, pero eu partín dunha localización xeográfica. O anterior que escribira, pues, estaba un pouco, se desarrollaba de algún xeito na lembranza de como, ou da lembranza dunha lembranza de como era a vila onde eu nacín e onde eu medrei, Pontedeume. Este quixena levar un pouco ao barrio onde vivo actualmente, que é o barrio Monte Alto, na Coruña. Está un pouco, o sea, non é o barrio de Monte Alto, pero sí hai unha evocación de eso. E unha vez que tiven o sitio onde vou buscar a historia que quero contar. Busquei os personaxes, busquei un pouco o estilo, quería que fose algo moi, un conto moi conto, onde os malos fosen moi malos e os bons fosen mellores. E sobre todo que, a pesar de que aparentemente o protagonista ou outros personaxes que poden aparecer na novela son os personaxes débiles, porque ele é un neno, é orfo de mai, o pai marchou lonxe, ele está coas súas tías que son moi malas, é cego, aparentemente unha personaxe é débil, pero despois enfronta todos os problemas que llevan xurdindo con unha grande dignidade, con unha grande afouteza. E despois, a partir das personaxes e da localización, pouco a pouco fun tecendo a historia, baseado que eu quería que tivese un componente máxico que se aporta o propio personaxe do Castañeiro de Abril, e a partir de aí fun fiando toda a historia. Pois eu o que procurei é que fose unha obra que, aínda que pertence ao eido da literatura infantil, que pode ser perfectamente lible por adultos, e non menos valorar un pouco a inteligencia dos propios nenos, porque xa che digo, é unha obra bastante dura. Eso penso que é o seu principal valor.